Bueno, después de esta introducción en el pórtico de la gloria que supone hoy el acto para vosotros y en este salón noble, vamos a dar comienzo al acto de graduación de la 9ª promoción de graduados de la Escuela de Enfermería de Pontevedra y el acto de homenaje a dos ilustres personalidades que estuvieron vinculadas con la escuela y la universidad en los últimos 4 años. Tiene la palabra la presidenta de la institución provincial, doña Carmela Silva. Boa tarde a todas e a todos, estimado vicerreitor do campus de Pontevedra, querido Jorge, presidenta do padroado da Escola de Enfermería e compañera de corporación, Noemí Outeda, querido director da Escola, Miguel Ángel Piñón, delegado da Universidade de Vigo, Rafael Durán, madriña da nova promoción do grao en Enfermería da Escola de Pontevedra, Claudia González, e padriño Felipe Fernández. Esta madriña, este padriño, para o ano que ven teño que pensar en regalarlles algo. Alumnado, alumnas e alumnos, familiares, amigas e amigos, dicía Florence Nightingale, mullera que ben coñecedes, que o importante non é o que nos fai o destino, senón o que facemos nós del. Pois ben, fuchedes donas e donos do voso destino. E aquí estades, conseguido. Tendes demostrado que con esforzo, dedicación e pese ás dificultades que sempre as hai, pódense facer realidade os soños. E todo se pode alcanzar, sí, todo. Así que parabéns, porque xa sodes graduadas e graduados. Neste acto tan importante para vos e para as vosas familias, pero tamén para as vosas profesoras e profesores, para a Universidade de Vigo, para esta Deputación Provincial, pois temos que decirmos que estamos moi orgullosas e moi orgullosos de vos. Ose, pomos o broche de ouro a vosa etapa académica e queremos aproveitar tamén para facervos un recoñecemento, sí, un recoñecemento pola vosa elección que mostra a vosa empatía e a vosa solidaridade cando tedes elexido o grao en enfermería con todo o que elo implica. Estou segura que sodes moi conscientes que na vosa vida profesional ides facer fronte á vulnerabilidade humana, á debilidade, ao sufrimento, á adversidade, incluso á morte. Pero tamén é certo que estaredes en contacto con mellor das persoas, a fortaleza, a supervivencia, a capacidade de repoñernos, a superación, o optimismo e a vida. Xa o ten asegurado a coñecida enfermera Rousey Williams, eu hoxe só vou a nomear a mulleres e frases de mulleres, cando afirmou que ser enfermeira é facer o que ninguén máis quere facer, dunha maneira que ninguén máis pode facer en calqueira circunstancia. Ou tamén a escritora Mónica Dickens, que cualifica a vosa profesión da enfermería de verdadeira manía, unha febre na sangue, unha enfermidade incurable que unha vez contraída non se pode curar. Se non fora así, engadía, non habería persoas enfermeiras. Así que a vosa vontade ten manifestado xa a enorme calidade que tedes como persoas. E por iso quería facervos un recoñecemento. Estou segura que ao longo destes anos de estudios na Escola de Enfermería, todas e todos tedes acumulado importantes contidos teóricos, moitas horas de estudio, prácticas, observacións, tamén seguramente reflexións. É unha profesión maravillosa, sí, maravillosa, pero non moitas veces todo recoñecida que merecía.
porque tampouco é o mundo dos coidados, que deberían estar no centro de todo. Os coidados deberían ser o centro dos valores humanos. Sodes 38 mulleres fronte a 7 homes, aplastante maioría de mulleres. O 84% das persoas graduadas, fronte a unha corta presencia masculina, pero que eu quero aplaudir e destacar. Hai que destacalo, porque, como decía, os coidados son imprescindibles e teñen demostrado nesta época de pandemia que temos que darlle moita máis importancia, non? E que realmente é o gran piar do estado de benestar, do benestar das persoas. Por iso, ver que aquí estades 7 homes amosando tamén o voso compromiso cos coidados, pois para min é unha noticia importante, aínda que non suficiente. Eu reclamo sempre que ten que haber mulleres na tecnoloxía, na enseñería, na ciencia, pero tamén temos que reivindicar que os homes ocupen a metade no mundo dos coidados. Precisámolos tamén aquí, na verdadeira ciencia da enfermería. Así a definía a enfermeira Jane Watson. E precisamos vos do mesmo xeito que precisamos reformular o que está a acontecer co sistema sanitario aquí no noso territorio. A sanidade é un dereito básico e imprescindible da cidadanía, unha peza fundamental na vida das persoas. Unha mala sanidade, unha mala arquitectura e unha mala administración, decía Nightingale que a miúdo fan imposible coidar. Tiña moita razón. En España tiñamos unha das mellores sanidades públicas do mundo, pero os recortes a teñen ferido profundamente. Por eso, precisamos dar un paso adiante e ningún atrás. Precisamos un maior compromiso das administracións competentes. E digo isto porque non pode ser que non sexamos capaces de ofrecervos a estabilidade que precisades, os salarios dignos aos que tedes dereito. Non pode ser que despois de formarvos durante estes 4 anos teñades que elegir marchar. Querémosvos aquí, querémosvos entre nós. Temos que defender, polo tanto, a sanidade pública como o primeiro, máis importante piar do estado de benestar. Todas e todos vos tedes unha formación académica excepcional e non vos podemos perder. Unha formación que eu teño que felicitar o equipo do profesorado da Escola de Enfermería da Universidade de Vigo, que tamén dirixe o meu querido Miguel Piñón, a quen lle teño un afecto moi profundo xunto a todas e a todos vos. Cada ano que facemos este ano, a min pónseme un sonriso no rostro ao vervos a todas e a todos, porque certamente vos estamos moi agradecidas. Eles fan un traballo excelente e vos sodes un verdadeiro orgullo para a Deputación de Pontevedra e para a Universidade de Vigo. Tiña escrito que ia facerlle un recoñecemento especial á madriña, Claudia González, e ao padriño, Felipe Fernández, pero vos, con vosso aplauso. Está claro que teñen unha pócima máxica. Xa lla preguntarei eu para que me queran tanto como vos a queredes a ela e a él. Por suposto, quero renderlle un recoñecemento a Jorge Soto, ao vicerrector da Universidade de Vigo. Para a Escola de Enfermería é un verdadeiro valedor, sempre implicado, dende o minuto 1, para que as cousas fosen doadas e que este centro universitario fonse, aínda máis se cabe,
un lugar de referencia. Teño que darlle as gracias. El sabe do meu fondo afecto, da miña admiración. É un home comprometido coa educación en valores, que traballa arreo, que cree na universidade pública, que cree na provincia, que cree en Galicia, que cree no coñecemento, no saber. Querido Jorge, esta casa é e sempre será a túa casa. E tamén a Paula Cristina González. Eu sempre digo, presumo moito das mulleres de toda España, de toda Galicia, de toda Pontevedra, porque as mulleres somos a metade do mundo, aportamos moito, somos moi intelixentes e moi talentosas. E, dende logo, Paula Cristina, todos os calificativos que digo para todas as mulleres, ela os ten de forma persoal. É unha gran muller. Parabéns por ser unha alumna modélica no académico e no deportivo, pero para min o máis importante, no humano, é un grande ser humano, Paula Cristina, así que é un orgullo tela entre nós. Parabéns tamén a Covadonga López, porque hoxe vai a ter algo maravilloso, non? Vai a poñer voz a todas as súas compañeiras e compañeiros, eso non o olvidarás na túa vida, nunca, nunca o olvidarás. E tamén a Alexandra Casais, que vai a impartir a última lección e que o título me parece extraordinario, vou estar moi atenta, non? As leccións das epidemias pasadas que poden evitar as futuras, así que tamén parabéns. Bueno, pois vou a ir rematando, aquí estades, felices, poñendo fin á vosa etapa universitaria, este período das vosas vidas enriquecedor, estimulante, tamén ás veces esgotador, que os vai a permitir pois que todo ese coñecemento que adquirichedes o poidades agora poñer en práctica na vosa vida laboral. Remato con unha frase doutra escritora e unha activista, Maya Angelou, que decía: como enfermeiras temos a oportunidade de curar o corazón, a alma e o corpo das e dos pacientes, das súas familias e tamén os nosos. Non recordarán o noso nome, pero sí recordarán o que fixeches por elas e eles. Así que non o esquezades nunca. Traballades sempre para que vos recorden. Nesta administración sí que vos vamos a recordar sempre. Moitos parabéns a todas e a todos, moitas gracias e logo desfrutade moito da festa, de rir, de querervos, porque en definitiva sabedes o que hai que facer na vida? Ser felices, así que sede moi felices. Grazas. Ten a palabra o vicerrector do campus de Pontevedra, Jorge Genaro Soto Carballo. Bueno, boa tarde. É difícil, non, despois desta brillante intervención da nosa querida presidenta, decir algo que non sobre, non? Para mí é tamén unha profunda satisfacción ter traballado o teu carón, terte coñecido nos momentos en que hai que sacar adiante moitas cousas e con intelixencia como ti tes feito, non? E por eso, para min, fago miñas tamén as túas verbas. Grazas por ser tan boa presidenta, grazas por ser tan nosa, non? De verdad, moitas grazas. Quería tamén, hoxe non traigo apenas papéis, non? Porque é o meu último día, non? Como vicerreitor no campus de Pontevedra. Vamos a darle un aplauso. ¿No? Pero quería non aburrir moito máis, deciros que
grazas a vos os esforzos destos 4 anos, grazas aos profesores e profesoras, porque sin eles este sono seguramente non estaría cumplido. Grazas, sobre todo, aos pais e as nais que estades aquí, porque eu penso que son parte fundamental dos vosos éxitos. Gracias aos padriños, porque para nós... E grazas, para min, dunha forma moi especial, a esta mesa. Grazas, Rafael. Grazas, Noemí. E, sobre todo, grazas ao meu querido director, ao meu querido amigo, a unha persoa que para mí é un exemplo desde o ano 74 de que parte da enfermería é a Escola de Enfermería, con mayúsculas. Grazas tamén a Paz, porque sin ela poucas cosas se terían feito como ata agora. A Escola de Enfermería é un referente a nivel nacional, máis alá de Galicia. Así o din as cifras, así o din os números. Cando a xente quere entrar en enfermería, ten que ter unha gran calidade intelectual para poder exercer a súa profesión. Por eso, Miguel Anxo, a ti personalmente, 1000 grazas por estos 4 anos. Quédome con todo o voso cariño. Moitas grazas. Ben, as persoas eixo central da escola. Ese é o lema con que queremos exaltar os méritos académicos dos galardonados e agradecer e recoñecer as persoas que sobresaíron en actividades de docencia, investigación, proxección social e administración académica. A nosa escola non ten entre os seus símbolos para honrar as persoas meritorias nin medallas de ouro, nin insignias de ouro, nin nombramentos honoríficos. A súa máxima distinción e recoñecemento reflíctese na banda de diploma que todos os anos otorga aos graduados. Hoxe, ademais do reconocimento aos alumnos e exalumnos da 9ª promoción, facemos extensivo o noso homenaxe a 2 ilustres personalidades que estiveron relacionadas coa Escola de Enfermería durante os últimos 4 anos. Unha, como representante destacada da promoción anterior, e outro, como vicerrector do noso campus. E ambos os dous por distintos aspectos da vida universitaria da escola. Paula González Esteban é unha profesional graduada na nosa escola pertencente á 8ª promoción. Foi unha alumna exemplar que compartiu a súa decisión de ser enfermeira coa súa paixón de practicar a vela e obtuvo nas 2 facetas importantes galardóns. Galardonada con medalla de plata do Comité Olímpico Español en 1916, medalla de bronce femenino na clase Borian na competición de Portugal, medalla de plata do Comité Olímpico Español en 17, subcampeona do mundo femenina na clase Borian en Polonia no 17, reconocida como a mellor deportista femenina polos éxitos obtidos na temporada 18, 19, 20 e 21 pola Real Federación Galega de Vela, medalla de ouro de clase Borian no Campeonato do Mundo do 1918 en Alemania, campeona de España en la categoría Borian, bronce no Campeonato Universitario 2019, campeona de España no Campeonato Absoluto da clase Snipe en 2020, campeona de España no Campeonato de España Absoluto da clase Borian no 2021, campeona de España femenino da clase Borian 2022, deportista de alto nivel e rendimento do Consello Superior de Deportes de decembre de 2016. Recórdame a Rafael Nadal. Pois, como estudiante, ten un brillante expediente académico e, tras alcanzar a calificación de matrícula de honra no traballo de fin de grado, foi seleccionada para impartir a última lección do curso no acto de graduación da súa promoción.
O seu traballo, titulado Enfermería y Medio Ambiente, impacto de los filtros ultravioleta en el entorno natural, incurso na temática da Xenda 2030, Cooperación ao Desenvolvemento e Responsabilidade Social 2020-2021, foi reconocido co primeiro premio aos traballos de fin de grado da Universidade de Vigo na rama do coñecemento Ciencias de Saúde en diciembre pasado e foi publicado nunha prestixiosa revista indexada con máis de 15 millóns de lectores. Parabéns, Paula. A nosa escola síntese orgullosa e honrada de terte entre os seus insignes membros. E agora vamos a por a beca de honor e a entregarte. Vamos para allá adiante, mellor. Sí. Pero hacemos aí. Casi nos vamos a quedar. A segunda persoa digna do recoñecemento da escola, o profesor Jorge Genaro Soto Carbollo, é unha desas persoas que, ademais de estar altamente cualificada para a súa actividade institucional, deunos uns valores personales únicos ao longo destes 4 anos que se reflicten na especial consideración e estima que a escola lle ten. Dende o seu nomamento como vicerrector non só estivo connosco nos actos de graduación, sino que tamén foi introductor da escola nas actividades de campus. Convocounos e alentounos a participar en diferentes tarefas e eventos universitarios. Sentímonos honrados e agradecidos. Hoxe, permítame expresar unha mestura de sentimentos de soidade por non haber completado as intencións que tiñamos coas boas lembranzas e ilusión do xa vivido. Pode que non tivéramos tempo para compartir máis espacios e acadar o obxectivo de integrar a escola na Universidade de Vigo, pero non esqueceremos o teu esforzo, apoio e ánimo para lograrlo. Compartimos o desexo de seguir na procura de chegar á excelencia e temos a seguridade de que poderemos contar co teu apoio e consello. No aparente silencio da túa temporal ausencia, lembra o noso recoñecimento como unha homenaxe. Sei que apagase a pena decir que o vivido non necesita despedidas nin explicacións, só agradecimento pola túa forma de ser, a túa hombría de ben e o teu compromiso coa escola, a Universidade e Pontevedra. Gracias.
ceremonia de gradación é unha solemnidade arraigada na nosa máis entrañable tradición universitaria, na que se rende homenaxe aos estudiantes que alcanzaron o grado na escola. Para maior realce, atopámonos no histórico Salón Nobre da Diputación, coa presencia da presidenta da institución, do vicerrector do campus, CREA, da presidenta do patroado, do delegado da universidade, do persoal da propia escola, cos seus profesores, os pais, os alumnos que hoxe se gradúan, os seus familiares e amigos. Se a prioridade son as persoas na escola, as funcións que debe desempeñar a universidade, docencia, investigación e transferencia, son desafíos para o presente e para o futuro que non sería posible alcanzar sen a colaboración de institucións e persoas. A presidenta da Diputación caracterízase por a súa curiosidade, crítica, denuncia e diversidade nas formas de entender o mundo, que son as calidades que identifican a tensión entre innovación e tradición. Pertence a ese mundo de mulleres importantes que superan barreiras enfrentándose a desigualdades. Destaca por ser creativa, combativa, con iniciativa e comprometida con todo o que fai. Atrévese a innovar e a facer cousas diferentes. Desde a súa chegada á presidencia da Diputación, mostrou o seu interese e compromiso coa nosa escola. Interesouse pola nosa historia, as nosas necesidades e obxectivos e involucrouse na procura de mellorar a calidade do ensino. Gracias, presidenta. Valoramos e agradecemos profundamente o recoñecimento e a sensibilidade e compromiso da actual corporación coa súa presidenta ao frente. Significa un estímulo poderoso para superarnos no obxectivo de alcanzar a mellor formación dos nosos futuros coidadores. A presidencia do patroado, queremos agradecerle a súa proximidade e permanente compromiso, sensibilidade e eficacia para abordar os problemas, buscar solucións e contribuir decisivamente a alcanzar os ambiciosos obxectivos que temos. Fai 4 anos, o profesor Rafael Durán Barbosa foi nomeado delegado da Universidade de Vigo na escola. A súa experiencia, o seu traballo, o seu extraordinario currículo científico, docente e investigador supoñen un orgullo e honra para a escola, pero con ser importante desde o punto de vista académico non reflicte os seus valores humanos de comprensión, solidaridade, altruísmo e bo facer que impregnou a escola de ética docente e fomentou a súa proximidade á universidade. O seu comportamento e o seu compromiso coa escola mostrou non máis como delegado da escola na universidade que como delegado da universidade na escola. Gracias, Rafael. A nosa escola está e estará sempre en débeda por a túa dedicación e compromiso. O Sergas... O Sergas non é só o principal empregador dos futuros graduados, é parte fundamental no ensino e formación, principalmente na súa vertente práctica. Os enfermeiros e enfermeiras e supervisores da área sanitaria teñen unha trascendencia imprescindible, pero o seu compromiso coa formación vai moito máis alá que unha obrigada colaboración para convertirse nunha complicidade docente. Gracias a todos e a todas, aos directores e ao xerente. Hai 48 anos, a Escola de ATS, xermen da Escola de Enfermería, empezou a funcionar e no ano 1978 iniciase os estudios universitarios de diplomatura, antecedentes da propia Universidade en Pontevedra. Naquel tempo, converxían para concretala a necesidade de profesionales de enfermería con 2 corrientes, a dos que querían aprender e a dos que estaban dispostos a ensinar. Gracias aos profesores, aos pais e ordenanzas da escola por vosa entrega, calidade, lealtade e seguir compartendo os obxectivos da nosa escola. Permitirme unha mención especial á profesora María Teresa Fortú Titeras, pola súa vinculación como profesora da escola ao longo de moitos anos e que ora deixa a súa responsabilidade docente. Achegounos conhecimentos, dedicación e lealtade. Compartimos ilusións, obxectivos e momentos emotivos. Ti es escola, techo.
Din que non hai nadie imprescindible, pero é solo porque non conocen a paz. Si se preguntase se hai alguén imprescindible na escola, a resposta sería inmediata e unánime. A subdirectora da escola, Paz Diéguez Montes. É evidente e recoñecido o seu esforzo, dedicación, eficacia e pasión pola escola e por enfermería. E hoxe quero ponelo de manifesto. Se o agradecimento non ten límites, hoxe queremos aumentalo, expresando con el o noso cariño e estima. Gracias en nombre de todos, pero especialmente no meu. Sin ti non serías posibles os logros alcanzados. Querémoste. Tácito, historiador romano da antigüedade, escribiu: a lei de historia consiste en non dicir nada falso nin omitir nada verdadeiro. Con todo, as pegadas de grandes achegas feitas por mulleres nos diferentes campos do saber, da cultura, das ciencias, da letra, da docencia, do deporte e mesmo da política foron marxinadas ou diluídas. Ao longo da historia, as mulleres fixeron achegas extraordinarias á sociedade. Algúnas son moi coñecidas, outras menos, pero todas foron precursoras. Unha profesión feminizada, como é a enfermería, reflicte as mesmas condicións, dificultades e invisibilidade que experimentan moitas mulleres na sociedade actual. A precariedade laboral, os casos de reconocimiento científico ou a menor presencia en postos de responsabilidade. Hubo un tempo, durante a pandemia, que o medo e o desconocimento obrigounos a recapacitar e reaccionar. E chegamos á convicción da necesidade de traballar xuntos, de que as medidas efectivas han de ser postas en práctica por todos. A enfermería, con antigas e persistentes reivindicacións, con escasa visibilidade e reconocimiento social, tomou presencia como colectivo autónomo con perfil profesional propio e levou do silencio á voz o que as enfermeras saben e deben comunicar aos cidadáns. Enfrentouse ao reto facéndose máis visible e reconocida durante a pandemia. A historia da enfermería é un relato de conquistas que refliten os avanzos realizados por cada xeración, mostrando os seus aspectos máis valiosos. Coidado e entrega, ao que se debe engadir o coñecemento e o ensino e a formación da sociedade. Apasioname a enfermería, a súa historia, contala e compartir cos alumnos a necesidade da metodoloxía e defendela como ciencia. A profesionalización da enfermería consolídase na segunda mitade do século XX e trae aparellados grandes cambios na práctica enfermeira. Maior estandarización, máis procedimentos, maior delegación de tarefas en cuidados e técnicas, pero escasa consideración profesional e socioeconómica. Para coidar, non serve só a profesionalidade, o coñecemento científico e a precisión técnica. Son o primeiro chanzo evidentemente necesario e imprescindible, pero non é difícil entender que nese único chanzo quedaríamos a medio camiño. Necesitamos, ademais, empatía, a comunicación, o afecto, a xenerosidade, o saber estar, o saber ser, a percepción do que sodes. O coidado quedaría desnaturalizado sin todas as súas facetas. Ten unha división que pode pasar inadvertida para quen mira desde fora. Coidar ben exixe unha rodadura que non é fácil. Quenes coidades sabedes o que vos costou chegar á altura que tendes hoxe. Nese investimento vital, ademais de estudo, hai non poucas vaguas. Ninguén, como as enfermeiras, será capaz de recoñecer as dimensiones tan fondas que ten o coidado. O esforzo persoal, profesional e emocional que supón enfrentarse ás grandes preguntas que se fai o ser humano ante a enfermidade, o sufrimento e a morte. E ninguén, como os pacientes, para ser capaz de recoñecer a dimensión afectiva, ademais da científica, que se percibe cando unha enfermeira achega aos seus problemas e téndelle a esencia e as ferramentas da súa profesionalidade. A crise do coronavirus fixo máis visibles os coñecementos dos enfermeiros, como científicos da saúde, pero tamén evidenciou valores profesionales de dedicación, solidaridade e altruismo e achegouvos máis
non só aos enfermos, sino tamén a unha sociedade máis preocupada, necesitada e receptiva da profesión enfermeira. Como sociedade soubemos da necesidade das máscaras, da distancia, da higiene colectiva, de lavar as mans frecuentemente, do confinamento, das vacinas e dosis de reforzo. Pero tamén estamos convencidos de que habemos de modificar conductas na previsión e na provisión dos recursos, de adoptar prioridades diferentes, de non empobrecer a sanidade, de seguir potenciando os valores de solidaridade e compromiso en defensa do ben común. Cando todo isto pase, decíamos no transcurso da pandemia, deberíamos aprender desta experiencia inédita que a vulnerabilidade e a fragilidade conformanos personal e socialmente en interdependentes. Non sobreviven os máis fortes, senón os que máis apoian. Na procura dunha necesaria melloría da sociedade grupal e individual, temos que empeñarnos en que, neutralizado o virus e enterrados mortos, o esquecemento non impoña con presa a súa implacable tarefa, promovendo queixumes pola devastación das nosas economías e podamos evitar que se poña en marcha de novo a impostura que tanta responsabilidade parece ter. Son abundantes as opinións de que a nosa sociedade será máis solidaria, ou tería que procurárselo, que a política se renovará de verdade, ou tería que facelo, que as nosas prioridades has de estar ben establecidas, ou terían que estalo. A enfermería hoxe é unha profesión máis reconocida na sociedade pola entrega, os cuidados, o conocimiento. Pero, cando todo isto pase, decíamos, estás a superar a pandemia, e agora que? Empeza unha nova época, pero as augas siguen revoltas na sanidade, e en concreto no que se refere á enfermería. Un futuro cheo de dúbidas, queda moita reflexión, moitos receos e moito por facer. Pero non deixedes que vosos medos se impoñan a vosos desexos. A fortuna favorece os audaces e aseguro-vos que nunca saberedes do que sodes capaces ata que o tentedes. Parabéns para cada un de vos e tranquilidade para nós, futuros usuarios dos vosos cuidados profesionales, que estamos certos serán acordes cos valores educativos, profesionales e culturais recibidos nesta vosa Escola de Enfermería. Gracias. Ven o tempo voso, vai a facer a primeira intervención como don López Pérez en representación dos alumnados. Covadonga. Sí, es que de eso se trataba, iba el vídeo antes. Vamos a ver un vídeo de Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. A little bit of heaven, but a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No hope of love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm where you stand, and I'm where you stand every day. This is the way of me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. 2:00 in the morning, something's on my mind. Can't get no rest, keep walking around. If I pretend that nothing ever went wrong, I can get to my sleep, I can think that we just carried on.
the hardest story that I've ever told. No hope of love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm wasted, and I'm wasted every day. Oh, I feel as if I'm wasted, and I'm wasted every day. Little bit of love. Little bit of love. Little bit of love, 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 Little bit of love. little bit of love, little bit of love, little bit of love, Little bit of love. little bit of love, little bit of love, Little little bit of love, bit of love. little bit of love, Little bit of love. little bit of love, Little bit of love. Little bit of love. Little bit of love. I feel as if I'm wasted, and I'm wasted every day. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. To live the rest of our life, but not together. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. To live the rest of our life, but not together. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. Bueno, ahora sí. Buenas tardes a todas y a todos, bienvenidas y bienvenidos, y muchas gracias a padres, familiares, profesores, autoridades y padrinos por estar hoy aquí con nosotros en un día tan importante. Por fin nos graduamos. Ya somos enfermeras y enfermeros, y ¿quién lo iba a decir? ¿Os acordáis de nuestro primer día? Hoy ponemos fin a la primera etapa de nuestra carrera profesional. Dejamos atrás las aulas, los exámenes, los nervios, bueno, al menos hasta que llegue la oposición. Ahora comienza la etapa de la incertidumbre. Me llamarán, habrá trabajo, trabajaré seguido o acumularé 800 contratos. Dudas, nervios, pánico. De ahora en adelante tendremos que seguir a todas y todos aquellos profesionales que nos han demostrado día a día su vocación, aquellos que hemos conocido a lo largo de estos 4 años, tanto en nuestra escuela como en las prácticas realizadas, y a todos esos que nos recuerdan que, pese a todos los inconvenientes, la enfermería no es una profesión cualquiera. Ser enfermera es que te llamen niña cuando te encuentran por el pasillo. Es el superpoder de solucionarlo todo con esparadrapo, desde esa vía que no para de despegarse hasta el mando de la tele que se acaba de romper. Es que te pregunten si no eres demasiado joven para ser enfermera, o que te digan cuál es el brazo bueno y dónde debes pinchar. Pero, sin embargo, a lo largo de estos 4 años, también hemos aprendido que la enfermería
es conocimiento, formación, especialización y autonomía. Es humildad, generosidad, cuidar, curar y acompañar. Y es, sin duda alguna, una de esas profesiones que requiere de toda nuestra vocación. Ahora comienza la etapa a la que antes denominábamos como futuro. Pero, ¿qué le pedimos al futuro? Bueno, le pedimos que la enfermería vuelva a ser la profesión de la escucha y comprensión sin límites cronometrados de tiempo ni listas infinitas de pacientes. Que se le devuelva el prestigio y reconocimiento que tanto se merece y que desde las instituciones se valore y se proteja a todas aquellas personas que a partir de ahora y que durante todos estos años han dedicado su vida a cuidar. Sin más, voy a ser breve, que me han chivado que tenemos un vinito por ahí esperándonos. Solo quiero daros las gracias a todos y, chicas y chicos, recordaros, preguntad alergias y lavaos las manos. Desde fai moitos anos a escola quer reconocer aos graduados a súa valía e, por tanto, sempre rinde homenaxe na última lección do curso que é reservada para que un dos que se gradúan expoña a todos os demais o traballo de fin de grado. Non ten que ser o mellor, todos son bons, pero hai que seleccionar un. E este ano seleccionouse a Alexandra Casais Carballo por seu traballo as leccións das epidemias pasadas que poden evitar as futuras. Vamos a escoitala e a aprender. Boas tardes. Boas tardes. Eu son Alexandra Casais e vou a falar sobre o meu TFG. Son ben coñecidos os períodos epidemiolóxicos ao longo da historia. Dende a Idade Media ata a actualidade, atopamos numerosas enfermedades infectocontaxiosas, como poden ser a peste, a variola, a febre amarela, o cólera ou o sida. Debido á irrupción do COVID nas nosas vidas, fíxome plantexar como os nosos antepasados podían afrontar estas situacións de crisis cos escasos coñecementos e recursos que tiñan. Polo tanto, no meu traballo, fago unha comparación sobre as medidas empregadas nesta actual pandemia da COVID-19 cas medidas que se empregaron durante a pandemia do cólera morbo no siglo XIX. Por que o cólera morbo? Pois foi unha enfermedade... Non sei se me escuita. Pois foi unha enfermedade que afectou de xeito significativo tanto a Galicia, pero en particular a cidade de Pontevedra, pois esta foi o punto de entrada de dúas das tres pandemias que afectaron o noso país. A primeira en 1833 e a segunda en 1854. O traballo está baseado nas fontes hemerográficas da época que atopei gracias aos arquivos da Deputación de Pontevedra, pero empreguei outros recursos e métodos para poder darlle unha forma e contexto ao traballo. Xa todos coñecemos as principais medidas que se empregaron durante a COVID. Así, vou comenzar falando sobre o illamento, que é unha das medidas preventivas principales. E falábamos de un confinamento domiciliario, a pesar de que moitas veces se empregaron os hospitais. Os hospitais e hotéis. E era obrigatorio para os contagios e aquelas persoas consideradas de contacto directo, aunque ao longo da pandemia foronse creando certos matices. Observei como no cólera esta era a medida preventiva por excelencia e para ello creáronse uns lazaretos e era obrigatorio para todas as persoas que entrasen en Galicia. Que é un lazareto? Pois un lazareto era unha estación de cuarentena para illar aos infectados e esas persoas que entrasen en Galicia dos núcleos de poboación. Como curiosidade, decir que ao longo do século XIX creáronse numerosos lazaretos terrestres, pero marítimos só había unha illa de Menorca. Así, ao finalizar a primeira pandemia en Galicia, creouse o lazareto na illa de San Simón. Tamén sabemos que os espazos abertos e ventilados evitan ou reducen o risco de contagios. Así, estamos falando
de que o COVID é unha pandemia urbana, pois son os núcleos de poboación os medios propicios para esta transmisión. Así, producíronse as emigracións masivas aos entornos rurales, incluso producíndose a compra de casas con xardíns e etc. Tamén observei como no cólera se falaba de que era unha enfermidade como produto da revolución industrial, pois ao finalizar esta, os obreiros vivían hacinados nunhas cidades superpoboadas con escasos medidas hixiénicas. Hoxe en día, os cuidados poderanse realizar gracias a equipos de protección, os famosos EPIs. Pero estes teñen o seu precedente na peste bubónica. Así, os famosos médicos da peste vestían os característicos traxes que estaban compostos por unha túnica, uns guantes, unha vara que era para poder tocar e incluso defenderse dos coléricos, unhas gafas, un sombreiro e unha máscara en forma de pico que hoxe en día a coñecemos porque son típicos nos carnavales de Venecia. Na época, a única función que tiña era que se lle metían perfumes para non cheirar aos coléricos. Tamén son as máscaras, xa se viu o seu uso, foi popularizado durante o día a día na gripe española. Non é nada novo. As restriccións de mobilidade, unha medida tan criticada, xa vimos tamén durante o cólera, concretamente con Portugal, e creou problemas diplomáticos e castigos económicos. A alta demanda polo sistema sanitario deu lugar á creación de hospitais de campaña no COVID. No cólera, estes hospitais eran chamados casas hospitais ou hospitais provisionais, e en ambas pandemias hubo unha disconformidade por parte da poboación ante esta creación. As decisións gubernamentais e o goberno central, toda crise sanitaria dá lugar a decisións excepcionais e urxentes. Durante a COVID, o Goberno Central delegou moitas decisións ás comunidades autónomas, mentres que no cólera o Goberno Central delegou todas as decisións aos xefes políticos e aos alcaldes e estes delegaron completamente no criterio de cada médico. Así apareceron remedios inoportunos e sorprendentes como as sangrías, usos de bicarbonato de sosa, fogatas para purificar o aire, encalado das casas, etc. E hoxe no COVID vimos remedios como o de beber lexía. Así, tamén son as medidas hixiénico-sanitarias foron evolucionando gracias a estas enfermedades infectocontaxiosas. E as medidas hixiénicas tamén evolucionaron, como son as que disfrutamos hoxe en día, que son o saneamento das aguas e dos residuos. Mencionar a importancia da enfermeira Florence Nightingale, que introduxo as reformas hixiénicas nos hospitais, a pesar de que hai outros autores que introduxeron a esterilización en cirurxía e o lavado de mans nos paritorios. Pero é a vacinación o avance significativo máis importante que nos deron as pandemias. Esta xorde da pandemia de variola no siglo XVIII foi gracias aos estudios de observación e experimentación. Hoxe en día, cando apareciu a enfermidade da COVID, rapidamente as farmacéuticas puxéronse na procura dunha vacina. Así, obtúvose 9 meses despois de que aparecese a enfermidade. Sabedes canto tardaron en obter a vacina contra o cólera? 50 anos desde o primer brote. Non só vemos como as medidas preventivas son similares, tamén as actitudes sociais. Así falamos de negacionistas ou antivacinas no COVID e falamos de anticontaxionistas no cólera. Ambos veñen a negar o mesmo. E tamén vemos teorías conspiradoras, como que se o COVID foi creado por China, por Estados Unidos, e decían que no cólera falábase de que era unha enfermedad creada pola clase social alta para eliminar a clase obreira. Mais actitudes sociais son as de beber no mesmo vaso, tocar as mans, aglomeracións sociais, escupir nos lugares públicos, que están máis que demostrado que favorecen a transmisión dos virus, mas seguimos facendo caso omiso a esas recomendacións. Por outro lado, os usos sociais tamén están ligados ás pandemias. Así, as características faldas victorianas empezáronse a usar durante as pandemias de cólera como distanciamento social. Por último, falar da evolución da enfermería ao longo deste tempo. Vi como no cólera o seu papel era prácticamente inexistente. Falaban de monxas, de practicantes ou incluso os cuidados os realizaban as mulleres dos propios pacientes. Non é ata a gripe española que empeza a destacar o seu papel, pois foi a primeira liña defensiva e preventiva. As enfermeiras sempre xestionaron hospitais e pandemias tomando decisións de forma independente.
pero o seu labor sempre foi considerado de insubordinación, invisibilidade e un escaso recoñecemento pola sociedade. E non é ata COVID-19 que volve a empezarse a visibilizar esta importancia tanto no interior como no exterior das institucións e a sociedade foi testigo da importancia que teñen os cuidados de calidade. Por tanto, para concluir o meu traballo, decir que parece frustrante que, a pesar de haber unhas casi 2 séculos de diferencia, moitas das medidas empregadas hoxe en día son leccións aprendidas do pasado e que rapidamente esquecemos estas leccións e seguimos cometendo os mesmos erros. As pandemias non só demostran as carencias do sistema sanitario, sino tamén demostran as carencias que hai na sociedade. Para poder afrontar estas crisis da mellor forma posible é necesario uns avances científicos, a participación da sociedade, a preparación de personal de enfermería e poder coñecer a nosa historia, xa que, como di o director do programa de emerxencias da OMS, estas situacións pandémicas van a seguir estando ao noso redor continuamente. E para concluir, dar gracias ao meu tutor, aos meus pais e ás miñas amigas por estar todo este tempo comigo. Moitas gracias a todos. Bueno, ahora vamos a proceder á entrega de bandas e diplomas á novena promoción de graduados da Escola de Enfermería. Vai ir chamando paz e os padriños pondrán as bandas e a presidencia entregará os diplomas. Ben, boas tardes a todos. Boa tarde. Bueno, pois eu, como subdirectora da Escola de Enfermería, fago constar que os que vou chamar agora forman parte da novena promoción de graduados e graduadas en Enfermería pola Universidade de Vigo. Parabéns. Ana Alonso Fernández. Sofía Álvarez González. Paula Araujo González. Yago Arca Sánchez. Elena Balboa Rea. Soraya Calvotero. Natalia Carter Domínguez. Alexandra Casais Carballo. Luis Castro Alonso. María Cochón Torreiro. Adela Díaz Vázquez. Antía Dieste Galván. Marta Eiras López. Ana Feijó Buján, perdón.
Gonzalo Fernández Santos. María Milagros Figueroa Núñez. Laura de la Fuente Gorgullo. Andrea Galego Outes. Paula García Fernández. Sheila García Fernández. Inés Gómez Fontaíña. Covadonga López Pérez. Emma Louro Carrera. Javier Lozano Regueiro. Jenny Eloísa Martínez Castillo. Damagüiz Martínez Gómez. Ana Miguel Sánchez. Rebeca Pardo Bouzas. Sara Paz Tilbe. Ángela Pazos Núñez. Sabela Pazos Pérez. Alicia Pérez Amoedo. Laura Piñeiro Ferradas. Sofía Rarís Frois. Paula Rodríguez Raposo. Adriana Seijas Vijande. Sara Souto García. Iria María Tajes Tomé. Cristina Tato Eiroa. Marta Teijeiro Rebolo. Andrés Triñanes Farto. Fernando Urrutia Castro. Lucía Valeige Guerra. Sandra Valladares Moimenta. Pablo Vilas Fernández. Parabéns.
Bueno, Tiene la palabra la presidenta da Diputación. bueno, agora imos a escoitar o Gaudeamos Igitur, que é o himno da universidade que fala do pasado, do presente e do futuro. Logo poderemos brindar, porque hoxe hai moito que brindar, hai que brindar pola vosa alegría, pola vosa inteligencia. Imos a brindar tamén por Jorge Soto, o vicerreitor do campus de Pontevedra, a que en tanto queremos e hai que brindar pola boa xente, hai que brindar pola vida, hai que brindar polos bons momentos. E, sobre todo, eu quero brindar polas mestras, polos mestros, por todo o equipo do profesorado da Escola Universitaria. Eu vou a brindar por vos con orgullo, me sinto orgullosísima, e logo imos a brindar cos vosos pais, coas vosas nais, avós, avoas, amigos e amigas, que vos estades moi contentas e contentos, pero eles non podedes nin imaginar o orgullo que sinten. Así que nada, agora nos toca ir de copas despois de escoitar Gaudeamos Igitur. Sede moi felices. Grazas. Bueno, cuánta emoción. Emoción, muchísimas gracias a todos. Bueno, muchas gracias. Por recibir.